Noia será unha vez máis esta fin de semana o epicentro do boxeo galego, coa disputa do Campeonato Galego de Boxeo en categoría júnior e xoven. Desenvolverase o sábado e o domingo en xornada de tarde no pabillón municipal Agustín Mourís. Noia vai se converter outra vez na cuna de boxeo, esta vez para acoller o Campeonato Galego júnior e xoven, no que van a participar máis de 10 rapaces do noso club de Loita Noia, e agardamos que sexa pois, un éxito de asistencia, que a xente acuda ao pabellón Agustín Mourís para arroupar a toda esta rapazada e apoialos nesta xornada. Dende o Concello insisten na importancia deste tipo de probas do máis alto nivel competitivo que poñen a Noia no mapa. Agradecemos unha vez máis que nos coloquen outra vez no mapa do boxeo a nivel autonómico, que invitamos a xente que veña a disfrutar destas veladas de boxeo e destes combates que seguro que van a ser de un nivel moi alto, dado que os nosos deportistas son de un nivel moi alto. A par do campeonato, sábado a partir das 8 disputarase tamén unha velada para as categorías elite e neoprofesional, na que se incluirán un total de 7 combates, entre os que se atopan varios púxiles locais. Habrá 7 combates, donde tamén se incluirán combates da categoría élite como neoprofesional. Hemos entrenado moi duro para este día, como sempre. Nos dejamos a pie día a día, 5 ou 6 días a la semana todos, tanto maiores como pequeños, amantes como neoprofesionales. Dende a organización quixeron agradecer tamén o apoio do Concello, así como tamén das distintas empresas locais, que coa súa colaboración fan posible celebrar este tipo de probas, animando a asistir aos dous eventos.